Baixo do pilón porque hai sede de fluxo. Hoxe vou cear nun restaurante de luxo. Non vou a parar ata que escoito un aturuxo. Lambeconas, non é un insulto. Lambeconas, son obxecto de culto. Non me seas egoísta cando fodas ca tua dona. Que respeto e reverencia cada pelo da súa cona. A ti ben que che gusta que che coma unha pirola, pero logo a tua señora non lle das prazer oral. Cristo impunilicus, algo así como unha esmola, porque dis que non che presta, porque dis que sabe mal, porque dis que é de maricas, os colegas de parola. Que sentido ten que coma conas un homosexual? Isto debería ser materia nas escolas, que saiamos cun diploma en succión genital. Como outras cosas se asoman as raiolas dese orgasmo farturento que fermenta no padal, dese líquido elemento froito de volver as tolas, cuando a lingua cariñando garabando en espiral. Dame conas, non é un insulto. Dame conas, son obxecto de culto. Non me seas egoísta cando fodas ca tua dona. Ten respeto e reverencia a cada pelo da súa cona. Al igual que un hombre heterosexual debería sentirse orgulloso de comer perrechas, unha muller heterosexual tamén debería sentirse orgullosa de gritar con forza: ¡Encántame comer pirolas! Porque a felatio non é un acto de sometemento, ao revés, é un acto de control, porque os seus beizos teñen o noso ben máis prezado. Por lo tanto, non hai nada máis poderoso que unha muller, unha pirola. Gracias, e ahora se sabedes con sentidiño uns a outros.